A Audiencia Nacional abre xuízo contra o capitán do Villa de Pitanxo e os directivos da armadora. Están acusados de 21 delitos de homicidio e imponlles unha fianza histórica de 44 millóns de euros. As familias dos mariñeiros falecidos en augas de Terranova agardan que agora se faga xustiza. Na costa galega hai moitos restos de barcos afundidos, algúns dun gran valor arqueolóxico. Un deles, do século XVI, está en Fisterra. Hoxe puidemos velo baixo o mar. A Xunta e a Armada van recuperar parte dos tesouros que ten. Os servizos de emerxencia traballan para reabrir a A6 o seu paso polo concello lugués de Baralla. A autovía quedou pechada en ambos sentidos ás 10 desta mañá por mor dun aparatoso accidente. Un camión de transporte de animais quedou enriba dun coche e salvouse de caer por un precipicio ao chocar con outro camión. As principais afectadas, as vacas que transportaba. Boas noites. O Pleno do Congreso está debatendo por segunda vez a senda de déficit. O Goberno volve presentar a mesma proposta que tombou a Cámara a semana pasada. Vemos sinal en directo da Cámara. Falta a votación, pero ante a toma de posicionamento dos grupos todo apunta a que seguirá o mesmo camiño co voto en contra de Partido Popular, Vox e Junts. O ministro de Facenda lamenta que prefiran a derrota do Executivo a obter cartos adicionais para os gobernos autonómicos. Desde a oposición consideran que están xogando ca legalidade para adiar a convocatoria de eleccións. Prefieren la derrota del Gobierno o tener 5.849 millones de euros de margen fiscal adicional para sus comunidades autónomas. Eso es lo que votamos hoy. Más recursos y más estabilidad para el conjunto de nuestras administraciones o sencillamente buscar un bloqueo con fines partidistas. Muchas gracias. Esta es la situación de bloqueo y corrupción generalizada. En este momento es la situación de parálisis y de un gobierno inviable. El resistir por encima del interés de los españoles es la pura estampa del autoritarismo. Un demócrata haría tiempo ya que habría convocado elecciones. Muchas gracias, señor presidente. O proxecto de lei de sostibilidade financeira das comunidades, polo que o Estado asumirá 83.000 millóns da débeda que teñen acumulada, seguirá o trámite parlamentario. No debate, o ministro de Facenda pediu ao PP que non o bloquee. Resulta difícil de explicar que alguien se oponga a que disminuya su pasivo, que disminuya la deuda que tiene su institución con los ciudadanos y los conciudadanos de su territorio. Vox e Partido Popular coincidiron nas súas emendas á totalidade en que a lei non cambia nada e beneficia o incumpridor. Ni condonan, ni ayudan, ni reforman. Compran voluntades para que el señor Sánchez siga siendo presidente. Y lo peor es que lo hacen con el dinero de todos los españoles. O proxecto de lei foi aprobado co apoio de Junts e os socios de investidura do Goberno. O Congreso acaba de convalidar o Real Decreto de Axudas polo conflito de Oriente Próximo. Foi co apoio de Junts e o resto de socios parlamentarios do Goberno. As medidas que inclúe este Real Decreto xa están en vigor dende o pasado 29 de xuño. Unha delas é a redución do imposto especial a hidrocarburos que supón unha rebaixa de 15 céntimos por litro en xullo, 10 en agosto e 5 durante o mes de setembro. E xa temos os resultados desa votación da senda de déficit. Finalmente, e como estaba previsto, quedou rexeitada pola Cámara cos votos en contra de Partido Popular, Vox e Junts. Na mesma sesión, a desta tarde, o Congreso aprobou ca oposición do Partido Popular a lei orgánica que permite o traspaso da AP9 a Galicia. A Cámara Baixa rexeitou as emendas dos populares. Estes consideran que non se dan todas as garantías económicas para a comunidade e que non se respeta o texto aprobado polo Parlamento galego. Era o último paso na tramitación parlamentaria da lei e o Congreso rexeita o texto alternativo que chegaba ao Senado no que estaban incluídas as emendas do Partido Popular. O PP realmente non quere esa transferencia tamén porque non queren aceptar o papel que xogou o BNG para facela posible. Para o PSOE, o texto que sai do Congreso deixa moi claras as competencias e responsabilidades de cada administración. O Estado asumirá as derivadas das decisións adoptadas antes da transferencia e as xuntas derivadas das decisións adoptadas tras a asunción de competencias. O Partido Popular lamenta que non se respete o texto aprobado de forma unánime no Parlamento galego e insisten en que coa lei aprobada pode pôr en risco as contas da comunidade. Queremos que la transferencia de la AP9
se realice con responsabilidades financieras bien delimitadas, sin trampa ni cartón, riesgos ocultos para Galicia. Unha vez aprobada a lei, agora é a quenda para que a Xunta e o Estado negocien as condicións concretas da transferencia. En Galicia a situación é outra. O Goberno galego comeza a elaborar os orzamentos do próximo ano. Acaba de pedirlle ao Parlamento que convoque un pleno extraordinario para presentar o teito de gasto, que é o primeiro paso. Segundo a Xunta, a prioridade das contas do 2027 será reformar os servizos públicos asistenciais como a sanidade, a educación ou a dependencia. E nas vésperas do 25 de xullo, Alfonso Rueda reivindica a Galicia de todos. Os populares elixiron este ano para conmemorar o Día de Galicia o miradoiro de Bocarribeira, en Ourense, a quen lle puxo o nome Otero Pedrallo. O presidente defendeu que a terra que coñeceu o intelectual ourensán hoxe é referente, dixo, en educación gratuita ou cunha sanidade punteira. Unha Galicia orgullosa da súa cultura que, segundo Rueda, debe seguir medrando co esforzo colectivo. Entre os que queren festexar o noso día, o día de todos os galegos e galegas, excluindo unha parte, pensando que solo eles teñen o dereito a falar en nome de Galicia, nos queremos reivindicar que todo o mundo cabe nesta gran terra, todo o mundo pode sentirse orgulloso das moitísimas cousas que temos boas e todo o mundo pode contribuir a seguir engrandecéndoas. Máis asuntos deste xoves. José Luis Rodríguez Zapatero concedeu a primeira entrevista desde que foi imputado polo caso Plus Ultra. O expresidente defendeu en Televisión Española a súa inocencia e negou calquera implicación no rescate da aeroliña. O que segue sen aclarar é a orixe das xoias que se atoparon no seu despacho. Zapatero nega a súa participación no rescate da aeroliña e nega tamén calquera relación con sociedades offshore. Porque nadie va a poder decir que hice ninguna sola influencia, ni siquiera que hablé con nadie, ni de la SEPI, ni del gobierno, para el rescate de Plus Ultra. Sobre as xoias atopadas no seu despacho e valoradas en máis d'1.300.000 euros, tan só explicou que foi un agasallo, sen aclarar aínda quen llas entregou. Lo último que nosotros, que yo pensaba en eso era el valor patrimonial, prueba de ello es que lo teníamos ahí, en fin, como un regalo, eso de cortesía personal, sin ninguna intención, sin uso, sin destino, no iba a tener nada. Nega tamén Zapatero que análisis relevante sexa unha sociedade pantalla. Admite que cobrou como asesor grazas a ela, como dixo tamén fixeron as súas fillas por traballos reais encargados á súa axencia. En canto ás acusacións do empresario Julio Martínez, o que fixo foi evitar o enfrontamento directo. Yo no voy a entrar en la estrategia de defensa de ningún imputado. O expresidente insistiu en pedir respecto polo procedemento penal e lamenta a existencia dun xuízo paralelo mentres a investigación continúa na Audiencia Nacional. Sobre esta entrevista falou hoxe o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, di que non é quen de valorar a situación xudicial de Zapatero, pero sí destacou que a situación política é insostible. Después de lo que ha dicho, los ciudadanos le creen ya mucho menos de lo que le creían y ya era poco. Después de que hemos conocido ya hace semanas que el señor Zapatero ha cobrado una comisión muy importante, que sus hijas han cobrado otra, y que además el instrumento que ha utilizado para poder cobrarlas lo ha dicho delante de los jueces. Destacamos tamén da crónica política da xornada a candidatura de Yolanda Díaz á dirección da Organización Internacional do Traballo, un organismo da ONU. Pedro Sánchez, nas súas redes sociais, asegurou que é unha honra ese anuncio. Se finalmente resultara elixida, Yolanda Díaz aínda tomaría posesión do cargo a finais do ano que ven. Desde agosto del año 2008 hemos bajado de los demás. Y mientras haya... A falta de remuda xeracional é un dos grandes problemas do sector pesqueiro. 14 persoas fixeron esta semana un curso de formación a bordo do buque Intermares, un buque escola da Armada único a nivel europeo que tamén fai labores de cooperación pesqueira a nivel internacional. Poucas aulas poden competir co buque Intermares para formar traballadores do mar. Hoxe recolleron os seus títulos 14 alumnos. A maior parte son persoas migrantes, fundamentais para o sector pesqueiro. En la pesca tengo a mi hijo, sí, pero yo quiero hacer redes y me ha gustado y me ha interesado muchísimo, la verdad. Soy de Mauritania y le hace aquí un curso muy interesante, aprendemos muchísimas cosas. O sector demanda unha simplificación dos trámites na formación
e tamén no traballo diario. Somos un sector moi burocratizado, é algo que lle pedimos sempre ao ministro, máis ao comisario, esa necesidade de desburocratizar. Ao final somos simples pescadores. Mariñeiros que pescan un alimento fundamental na nosa dieta. Para captar traballadores, compre facer a actividade máis atractiva. E iso conséguese con bons soldos e barcos modernos. Es muy importante, porque en este momento no se puede hacer, que la Unión Europea autorice ayudas de Estado, ya sean nacionales o europeas, para la renovación de la flota pesquera. O ministro anunciou que o Intermares estará este outono en Mauritania e no Senegal, países importantes para España desde o punto de vista da cooperación pesqueira. A Audiencia Nacional acaba de acordar a apertura de xuízo oral polo naufraxio do Villa de Pitanxo, no que perderon a vida 21 tripulantes en febreiro de 2022. No banco dos acusados sentarán o capitán e os armadores do barco, os tres acusados de presuntos delitos de homicidio por imprudencia grave e lesións imprudentes, a máis dun delito contra os dereitos dos traballadores. As familias das vítimas din que con esta resolución pechan unha etapa de loita. E condenan o Adif por poñer en risco a saúde dos vixilantes da estación de Ourense. Terá que indemnizar 14 traballadores por soportar temperaturas extremas sen medidas de protección axeitadas. A xuíza di na sentenza que os vixilantes puideron sufrir danos graves como golpes de calor ou xocs térmicos. O Adif e maila empresa de seguridade terán que indemnizar con 3.500 euros cada vigilante de seguridade. A maxistrada lembra que xa a Inspección de Traballo impuxeron a multa polo mesmo motivo. O acusado de provocar un incendio que queimou 600 hectáreas no concello ourensán de Vilar de Bos terá que seguir en prisión. O xulgado acaba de negarlle a liberdade provisional que solicitaba. O home está en prisión provisional á espera de que se celebre o xuízo. A Audiencia Provincial de Ourense rexeitou a petición do seu abogado, alegando que falta pouco para que se celebre a vista. Os maxistrados consideran tamén que existe un elevado risco de fuga do home que se enfronta a 6 anos de cadea e o pago de 800.000 euros que lle custou á Xunta a extinción do incendio. Os militares despréganse todos os veráns nos montes galegos para loitar contra os incendios forestais. É a Operación Sentinela, que este ano ven cunha novidade. Adiántase o 10 de agosto por mor da eclipse. Todas as partes que poñen o seu gran de area na Operación Sentinela presentaron os medios cos que se vai loitar contra o lume durante 7 semanas. No dispositivo traballarán 7.000 persoas nos momentos de maior risco. Este ano, a operación adiantouse ao 10 de agosto pola eclipse. Que el eclipse puede provocar un aumento de visitantes a los montes, de gente que por libre busque zonas altas, zonas naturales y puedan provocar más peligro o incluso ellos puedan verse rodeados por un incendio. Os militares de Abrilat e do Terzo Norte de Infantería da Mariña de Ferrol estarán despregados ata o 25 de setembro. Este ano integramos a intelixencia artificial na detección de lumes para detectar de xeito automática eses focos iniciais dun incendio. A Xunta di que as súas cámaras van vixiar un 30% máis de territorio e que xa está dispoñible a Lume, unha aplicación para alertar dun incendio. A Operación Sentinela é un exemplo de cooperación institucional. Todos os medios do Goberno do Estado estarán a disposición da Xunta, como xa suceseu en campañas anteriores. Porque fronte aos lumes non hai outro camiño que a colaboración. Este verán cúmprense 20 anos da implicación do Exército na loita contra os incendios forestais en Galicia. España é o país da Unión Europea con maior superficie forestal queimada no que vai de ano. Son datos do Sistema Europeo sobre Incendios Forestais que cifra xa en 120.000 as hectáreas calcinadas. 9 incendios seguen activos en Castela e León, onde preocupa especialmente o de Burgohondo, en Ávila, que obrigou a confinar 3 localidades. En Madrid hai varios focos, un deles en Villa del Prado, con máis evacuados, e outro en San Martín de Valdeiglesias tras arder un vehículo nunha estrada. Xa están estabilizados o de Almorox en Toledo e o de La Mierla en Guadalaxara. Un home resultou ferido nun incendio que tivo lugar nunha cafetería no Paseo de Silgar en Sanxenxo. A vítima sufriu queimaduras na cara, nos brazos e nas mans como consecuencia do lume que se orixinou na cociña do establecemento. O home tivo que ser evacuado a un centro hospitalario.
E a esta hora segue pechada a A6 o seu paso polo concello lugués de Baralla en ambos sentidos. E todo tralo accidente desta mañá, onde un camión quedou enriba dun coche e salvouse de caer por un precipicio ou chocar tamén con outro camión. As principais afectadas, as vacas que transportaba o convoi. Os servizos de emerxencia traballan para reabrir o tráfico na A6 ao seu paso por Baralla. Segue cortada tras o accidente desta mañá, onde un camión salvouse de caer polo precipicio ao impactar con outro. Yo sujeté al camión, pero si no hubiera pegado en mi caja, el camión hubiera caído por el precipicio abajo segurísimo. Segurísimo. Así que hoy, vela para la Virgen del Pilar, para todos. Quedou debaixo do camión o coche dunha muller que foi a que deu a voz de alarma tras saír polo maleteiro. Tanto ela como a camioneira foron trasladadas en ambulancia ao hospital, iso sí, sen feridas graves. A carga do camión, unhas vacas. 5 animais precipitáronse xa por o precipicio abaixo. Temos os dous camións, o sea, o camión cargado con animais aí. Cantos animais pode levar, sabedes? Pois somos 25 animais, máis ou menos, 25 ou 30 animais. Moitas das que caeron morreron, pero algunhas si puideron salvarse e estaban sendo rescatadas pola tarde. O corte da estrada é total de das 10, o que xerou retencións en Baralla, por onde desviaron o tráfico. Un tráfico que é descomunal e tal, que non está preparado ahora as carreteras de hoxe en día para que pase tanto tráfico e tal. Íbamos por la autovía y nos han desviado por aquí y nos ha venido un pouco mal. Agora seguen traballando para sacar a todos os animais, o camión e reabrir a autovía. O incendio dun coche que circulaba pola AP9 á altura de Padrón provocou un incendio forestal ao propagarse as lapas á cuneta da vía. Varios condutores que pasaban por ali tentaron sufocar o lume con extintores, pero finalmente tiveron que intervir os bombeiros e mesmo un helicóptero. Un veleiro afundiuse esta tarde tras sufrir unha vía de auga ao ser golpeado por varias candorcas. Ocorreu a unha milla de Estaca de Bares. Os dous tripulantes foron recollidos por unha embarcación que estaba nas proximidades. Foron trasladados posteriormente a Cariño pola Salvamar Xaula. O Helimer 401 sobrevoa a zona para comprobar se hai restos de contaminación tras este afundimento. O Banco Central Europeo presentou 10 novos deseños para os billetes de euro ca idea de actualizar a súa imaxe cando se cumpren 25 anos do seu lanzamento. Quere substituir as ilustracións de pontes ou arcos actuais por outras temáticas, como figuras históricas da cultura europea, entre eles Cervantes ou Leonardo da Vinci. Outra das propostas é de paxaros típicos do noso continente. O BCE abriu unha votación e a finais de ano publicará os gañadores. Os billetes estarán nas nosas rúas antes de 2030. Estamos agora na Illa de Arousa, que sufriu un corte de auga nas últimas horas e semella que a restitución do suministro aínda pode tardar un tempo. Andrea Otero, por que foi debido o corte? A que se debe? Pois a orixe do corte sería probablemente pola rotura dunha tubaxe principal durante as obras nunha vivenda particular. Agora mesmo a empresa suministradora traballa arreo para recuperar canto antes a auga, aínda que podería levar unhas horas. Iso sí, mentres tanto, a solución temporal do Concello é esta que vedes aquí ás miñas costas, un camión cisterna con capacidade para 25.000 litros de auga para os veciños e tamén para os negocios instalada aquí no Peirao do Campo. Ademais, aquí na Illa de Arousa veñen duns días complicados porque estuveron 2 días sen internet ata onte. Galicia tesoura baixo o mar importantes tesouros arqueolóxicos. Un deses atópase en Punta Restelos, en Fisterra. Son os restos dun barco do século XVI. Gloria Varela. Sí, o pecio foi identificado como Santa María la Anunciada. O seu afundimento deixou baixo auga armamento de guerra, entre eles canóns de bronce, tamén lingotes de chumbo e unha boa cantidade de material médico. Todo eles son exemplos dos enseres que se levaban nun navío de guerra do século XVI. Boa parte dese material xa foi recuperado e outra parte vaise recuperar despois do verán nunha intervención arqueolóxica submarina da Xunta de Galicia en colaboración coa Armada de Ferrol. Os navíos da frota de Padilla partiron cara a Irlanda no 1596, pero nunca chegaron. Un forte temporal empurrounos contra a costa galega. O de Punta Restelos é un deses galeóns afundidos. Vaise recuperar material do galeón Santa María de la Anunciada. Vai consistir na recuperación dun dos canóns de bronce, que é este que temos aquí, e diverso material que está localizado
fronte ao redor desta peza de artillería. Hai que dicir que este barco ten unha riqueza material impresionante, destaca sobre todo a cantidade de armamento que hai nel. Alfonso Rueda e o conselleiro de Cultura coñeceron de primeira man a intervención arqueolóxica submarina que vai recuperar novas pezas de importante valor. Preservar posibles espolios e despois posto en valor, como estamos facendo, rescatando, restaurando, ter restos arqueolóxicos submarinos tan cerca da costa e, polo tanto, con tan fácil accesibilidade. Isto tamén é un recurso dende o punto de vista económico. Galicia foi ruta histórica das comunicacións por mar, e iso fai que atesoure algúns dos mellores xacementos arqueolóxicos subacuáticos. Sexa dende o mar, sexa dende terra, tamén podemos gozar de tesouros subindo a mirada, atendendo o que sucede xusto por riba do horizonte, polo menos durante uns minutos. Así se despide o sol de nós nestes días de verán, cun espectáculo que nos lembra algún solpor especial que todos temos na memoria. E ao mesmo tempo, mentres contemplamos unha posta de sol así, estamos a crear futuros recordos. Esta luz, estas tardiñas de verán, son toda unha invitación á maxia, non a perdan. Cada vez máis labregos galegos apostan polos cultivos da horta. No verán, aumenta a demanda en fresco, tanto que a superficie dedicada a tomates, a pementos ou feixóns case se duplicou nos últimos 10 anos. Consumir produto local fresco de kilómetro cero e apoiar a economía galega é fácil. Actualmente haino nos mercados, nos grupos de consumo, nos supermercados e nas tendas de barrio como esta de Santiago, directo de Hortas Próximas. Veñen da Estrada, veñen da Ulla, veñen de Ordes, veñen de Melide, de Palas. Moitísima sandía, moitísimo melón, porque é unha fruta moi fresquita, nectarinas, melocotón, hai ameixas. No seu caso, levan anos cos mesmos pequenos produtores, pero en toda Galicia cada vez se dedica máis superficie e traballo aos cultivos de horta debido á alta demanda mesmo de produtos foráneos como o edamame ou o pak choi. A leituga é o cultivo galego máis amplo, pero o rei do verán é... O tomate é a hortaliza estrela. Porque é un tomate riquísimo, porque non vai á cámara, ven da horta para a tenda. Xa o trai o colabra, traino. Galicia está xa entre as 5 comunidades autónomas máis consumidora de ecolóxicos, 89 euros de gasto por habitante fronte aos 66 da media en España. Sí que se notou. Por xente quere se cuidar máis, porque quere consumir produtos de cercanía, porque moitas veces tes problemas de salud. Son un cliente moi concienciado que xa ven cas súas bolsas, cos seus tapers, cas súas cosas, cos seus tarros de cristal, panchelos. Conscientes do aumento do consumo, as principais cadeas alimentarias están a ampliar a súa oferta de orixe nacional. Hai hoxe 15 anos aparecía morta na súa casa do barro londiniense de Camden a cantante Amy Winehouse. Tiña 27 anos, un corazón roto e unha voz convertida en lenda. Non se lle pode dicir nunca adeus a unha lenda, porque mira para a eternidade. Amy morreu en 2011. Tiña só 27 anos e xa o pesou todo de ser unha lenda ás súas costas. Canto máis insegura me sinto, máis cardo o pelo. O pelo, a liña dos ollos, aquela autenticidade potente e quebradiza. Ti sabes que eu non son boa, cantaba. Bebía moito, terminei unha relación e facía cousas destructivas unha tras outra, supoño. Un mes antes de morrer tentaba manterse en pé en Belgrado. Sería o derradeiro concerto. Son só unha moza que canta. Pero a eternidade está mirando para ela. Por iso non se lle pode dicir nunca adeus.
Todos temos unha idea de quen era Elcano e das súas conquistas, pero hoxe imos falar da expedición que lle custou a vida. 7 naves con 450 homes partiron da Coruña hai 501 anos. Desta hora estaba todo listo para unha viaxe ata as Molucas. A misión quería colonizalas porque son moi ricas en especias, pero foi un desastre. Das 7 naves só chegou unha e apenas 24 dos 450 mariños regresaron con vida a España. Entre os falecidos, Elcano. Boa noite, ata mañá.